que todo se deu mal para gañar a Liga, todo se deu ben para ser campeóns de Copa. Ademais, o presidente do Valencia había feito unhas declaracións dicindo que o Deportivo que era un equipo perdedor, que tal, e entonces me supo doblemente ben, un por ganar a Copa e outro por ganar o Valencia. Houbo xusticia para a afección do Deportivo. A afección do Deportivo non merecía precisamente o que lle pasou, esa bofetada tan grande que levou nese momento da Liga, e logo merecía un premio. E vaya se tivo un premio. Premio non, premios. Ademais da revancha a primeira ocasión fronte ao Valencia gañando a Copa, a afección deportivista esperaríalle poucos anos despois unha alegría aínda maior. Gañar a Liga 99-2000. O Dépor adestrado por Irureta e con Yalmiña como estrela do equipo recollía o testemunho do Superdépor de Arsenio, Bebeto e compañía. Celebrando ese campeonato de Liga, Irureta quiso lembrarse da quinta do Superdépor de Arsenio. E logo se gañou a Supercopa co Español, e logo o tema do campeonato da Copa del Rei en Madrid, o día do cumpleanos do Real Madrid, cantándolle cumpleanos feliz, despois de meterlle unha merenda no campo que ainda estaban buscando o balón. Mentres os trofeos comezaban a encher as vitrinas do Deportivo, o Celta máis brillante da súa historia quedábase tempada tras tempada ás portas do seu primeiro título. O santuario das celebracións celestes desde o ascenso de 1992 é esta fonte da Praza de América, en Vigo. Aquí celebráronse os pases ás finais da Copa do Rei do 94 e do 2001, tamén as boas campañas da UEFA ou a clasificación para a Liga de Campeóns na que o Celta se mantivo ata oitavos de final. Sen embargo, o mellor Celta da historia nunca puido celebrar a consecución dun título importante. Cales foron as razóns desa sequía? Hai que achacalo tan só a mala sorte? Tanto Deportivo como Celta tiveron a súa segunda oportunidade para gañar o que se lles escapara no 94. O Dépor gañou a Liga no 2000 e o Celta perdeu outra vez a Copa no 2001 e outra vez fronte ao Zaragoza. A final máis difícil de perder, sen dúbida, foi a de 2001. No 94 nos o víamos con moita ilusión, pero no 2001 íbamos convencidos de que íbamos a gañar. Non se supo amarrar aquel partido, ¿no? Con un 0, o Zaragoza deulle a volta ao partido, ni Víctor Fernández ni o equipo foi capaz de reaccionar, seguramente porque eles tamén pensaban que a Copa estaba ganada antes de xogala. O único que nos queda, digamos, a nivel persoal é o fútbol vistoso de Víctor Fernández, porque como gañar non gañou nada. Sempre critiquei moito a Víctor Fernández porque non lle supo sacar realmente partido ao equipo moitas veces, precisamente por ese fútbol preciosista, por ese fútbol de calidad que desplegaba o equipo. Se perderon encuentros ou se marcharon puntos, e incluso unha Copa do Rei, por non ser un pouquiño máis conservador en algún momento. Yo creo que a Víctor le faltó el ganar ese título, pero si me tengo que quedar, quizá me quede con Víctor. A época de Lotina, digamos, que foi totalmente distinta de Víctor Fernández. Con Víctor Fernández conseguimos un fútbol moi vistoso, resultados máis ou menos. Con Lotina conseguimos resultados, e a prova máis evidente está que xogamos Champions. O sea, foi o único adestrador que, bueno, a única vez que conseguiu o Celta xogar Champions foi con Lotina. Por qué? Porque buscou resultados sempre. A mesma tempada que o Celta xogaba cos grandes de Europa na Champions, descende tamén os infernos da segunda división. O Deportivo, con o seu grao de area goleando aos celestes na segunda volta da Liga, 0-5 en Balaídos. No 2004, e despois dunha década ascendente, afundíase o mellor Celta de todos os tempos, polo de agora. A mellor alineación do Celta englobando esa década. Como porteiro Cañizares, lateral dereito Otero, lateral esquerdo Verges. No centro da defensa, Cáceres e Pache Salinas, o gran capitán. Despois, medio centro, Maciño, Maquelele. E xa encima estaba acompañado con homes como Mostoboi, Carpin o Revivo, pois moitísimo máis, ¿no? E con seguramente o mellor Lugo Pénez, penso que podía ser un equipo extraordinario. Hai rachas, hai momentos que son favorables para un equipo e para outro non. Eu creo que o Celta que tuvo aí un momento preciso en onde non acertou a facer as cousas
Celta empezou a caer precisamente no ano que se marcha Lotina. O máis que se marcha, que o clube decide non continuar con Lotina. Penso que naquel momento foi un error. Estou seguro que Lotina hubiese conquerido a permanencia do equipo. Pero todo resta en estes momentos malos, e a economía é fundamental, porque é a que te vai permitir facer unha limpieza de plantel e poder optar a outros xogadores de outros condicionantes. O nivel económico nos levou a isto, non? O sea, entrar na lei concursal, porque lóxicamente tiñas unha débeda aí acumulada importante, te obrigas a ir á lei concursal pois te obriga a non facer desembolsos, o non facer desembolsos te conleva que non tes xogadores. E eso conleva de que tes un nivel moi baixo. Si ahora el Deportivo, que está en primera división, tiene la desgracia de bajar, el Deportivo no juega ni un año en segunda división sin ir a la ley concursal, porque la deuda, el endeudamiento del Deportivo de La Coruña en estos momentos es triplicado por la que tiene el Celta. Somos conscientes, e a afición tamén, estou convencido que o sabe, que a situación económica non é moi doada. Estamos reducindo o presuposto continuamente nos últimos anos, vamos a seguir reducirlo en años próximos. Yo creo que el Deportivo está volviendo un poco a la realidad, a la normalidad, ¿no? Está máis en consonancia con o que é a cidade e con que o número de aficionados e o número de socios o actual, non? Estamos máis dentro da lógica, non? Eu creio que a hora está melhor do que se podia esperar. Creio que está melhor, porque se não há condições de fichar jogadores que tenham um nível mais alto, que quizá um Madrid quiere, um Barça quiere e viene depois, como acontecia antes, então é complicado pensar em Champions League, pensar em UEFA, porque é difícil montar uma equipe competitiva para ganhar algo se não tem jogadores deste nível. Aquilo, pois, foi algo que saliu maravillosamente ben, pero que desde logo hai que pensar que iso non é para pensar de que se pode estar toda a vida aí arriba, non? Pois aquí remata o fútbol por hoxe. A repetición das mellores xogadas xa é cousa súa, pero agora disfruten da resaca agridoce que lles deixa o fútbol. Eso sí, non esquezan que de hoxe en 7 días voltaremos a abrir a caixa negra na procura de respostas a un tema que seguro que coñecen ben. Deixámolos cun avance do que lle estemos preparado para a próxima semana. Ata daquela.